comezar agradecendo ás persoas que dentro do BNG forman un grupo de traballo que é un grupo de traballo sobre enerxía e un grupo que teñe seguidos aportacións e argumentos moi interesantes para o BNG. Son compañeros e compañeras que hoxe les van a falar dos aquí, caso de Fernando Blanco, de Xisco Medorto, Generoso, a propia Canadá, e tamén outros que queren poder asistir hoxe tamén están entre o público, caso de Anxo Calvo, de Riazos, de Francisco da Silva ou de Martiño Fignón, e agardo non deixar de colocar. Bueno, feitos os agradecementos, eu o que quixera era aproveitar na miña intervención para dar unha panorámica xeral sobre o que son diferentes aspectos do sector, partindo da idea de que eu creo que o sector eléctrico do Estado español é un exemplo claro e perfecto tanto das miserias e das injusticias do actual sistema económico como do papel que Galiza xoga nel, que se insire de unha maneira subordinada, dependente, porque tamén acaba significando moi ben a necesidade de poder dotarnos de ferramentas de soberanía para poder gobernar sobre estas cuestións. No sector eléctrico, aí o que se dá unha combinación de elementos como son determinadas decisións políticas do partidismo estatal, que sempre son alias ao noso país, un marco competencial moi limitado, que impide diseñar un modelo propio, unhas características do mercado claramente oligopólicas que están tamén en perfeita armonía co poder político estatal e o que dan como resultado é unha estafa de grandes dimensións, unha estafa de grandes dimensións que xera uns beneficios extraordinarios ás eléctricas e que son pagados directamente cos nosos pretos, sen que dentro do país podamos ter tamén resortes para poder contrarrestar estes efectos. Así, o sector eléctrico representa ben o que é o dominio dos poderes económicos frente ao povo, frente á xente, frente aos consumidores. O suministro de enerxía, que debería ser un servizo público, no Estado español, que se convierte en un mercado opaco, un oligopolio totalmente fechado, onde hai 5 grandes empresas, son Iberdrola, Gas Natural, Endesa, E.ON e EDP, que están organizadas perfectamente nunha patronal que é a Asociación Española de Industria Eléctrica, UNESA, e que teñen uns beneficios extraordinarios ano tras ano, e ainda por riba é tal o despropósito deste sistema que lle debemos ni máis ni menos que 35.000 millóns de euros, un concepto deso que teria explicado máis dunha vez de déficit tarifario, é un auténtico invento, pero que en todo caso justifica a súa existencia en que, según nos din, non cubre o prezo da electricidade, non cubre os costos da produción ao cal famoso. Hai un truco que foi xa consagrado durante a liberalización do sector que levou a cabo o goberno de Aznar, pois o que reside no cálculo deste custo é a través das poxas que se dan no mercado mayorista, que vai ser algo que explicará a continuación Fernando Blanco, pero que en todo caso ten como resultado que se teñen no sector os que se coñecen como beneficios chovidos do cero. É un auténtico escándalo que incluso a Comisión Nacional de Mercados e Competencias recoñece que, e leo textualmente, a competencia insuficiente no sector eléctrico contribuiu á constitución do déficit tarifario ao favorecer unha compensación excesiva de algunhas infraestructuras de produción, tais como centrales nucleares e hidráulicas xa amortizadas. E non só isto, sino que ainda por riba de 35.000 millóns de euros no centro de déficit de tarifa, pois nestes momentos temos as terceiras tarifas máis caras da Unión Europea para o consumo doméstico e as oitavas para o consumo industrial. Bueno, este é un sistema que se mantuvo na última reforma do sector, na lei 24/2013 de reforma do sector eléctrico, e que foi un dos motivos, desde logo non un único, polo que presentamos unha emenda a totalidade a esta lei e tamén votamos Aí un dos últimos cambios que se ten producido no sector eléctrico é o da supresión do goberno, por parte do goberno, do
que se chamaban as posas de sur, que eran as posas trimestrais que fixaban o prezo da electricidade. Non supoño que recordaredes, foi en decembro de 2013, se celebraron unha posa que dera como resultado que de trasladarse ao recibo da luz o resultado desta posa que podía subir en torno ao 11%. Isto provocar un grande escándalo social e fixo que o goberno tivese que mover ficha. Anulou esta posa, pasándose que concorreran circunstancias atípicas que impedían que esta posa se desenvolvese nunha suficiente presión competitiva. Isto, ao fin e ao cabo, era como todas as outras posas, tampouco era ninguna novidade, pero, bueno, foi aí a presión política e a norma social que fixo que tivesen que mover ficha, non? Eles presentaron esta acción como unha defensa dos consumidores frente ás eléctricas. En todo caso, nada máis non se da realidade. Nós, no seu momento, cando se estaba producindo esta reforma, se advertimos que isto non iba a ter como resultado que se abaratase o prezo da enerxía, e o tempo deu-nos a razón. Aí, tanto a Comisión Nacional de Enerxía e que ahora está integrada na Comisión Nacional de Mercados e Competencia, pois faltaron en denunciar a falta de transparencia destas cosas, e, sin embargo, tanto no seu momento o PSOE como o PP non fixeron ningún caso. Só foi a gran alarma social e a presión a que fixo que movesen ficha, pero en todo caso sin resolver o problema. O resultado foi que o goberno anula este sistema de cosas trimestrais para fixar o prezo da enerxía, fixe unha nova determinada do seu custo, que tomando como referencia o precio diario no mayorista do vehículo eléctrico, que é un mercado onde, como se explicará grandes estudos, pues tamén non condiciaran as eléctricas ou manipulan, e de feito cada vez que se acercaba unha cosa trimestral no mercado diario, sempre se producían subidas os días antes para condicionar o resultado do día antes. Ben, este mercado tamén é un exemplo moi claro da relación tan íntima e tan intensa que existe entre lobbies económicos e as organizacións políticas sistémicas, no partidismo estatal. Dende logo, a situación que ten de poder o sector eléctrico non é posible sen unha legislación que o permite, e aí PP e PSOE sempre estiveron da man a hora de pregarse aos intereses deste lobby eléctrico. A Comisión Nacional de Enerxía ten denunciado pactos de prezos, falta de medidas para a superación efectiva das diferentes actividades. Sin embargo, aí o partidismo estatal nunca sempre tivo moi claro a que tiña que obedecer. Tamén aquí funciona a perfección esa porta xiratoria que sitúa rapidamente a ex-altos cargos do goberno nos consellos de administración das eléctricas. Aí vimos ao expresidente José María Aznar na empresa que mesmo privatizou, Endesa, no consello de administración, ou a Felipe González no de gas natural, que sigue tentando silla, a pesar de que él mesmo di que se acuerda de salir. Bueno, non somos os únicos casos, ni moito menos. Temos vellos coñecidos dos galegos, como Martimbillo, Pío, Cabanillas, que están no Consello de Administración de Endesa, onde está tamén Elena Salgado, Ana Palacio no de Enagás e HC Energía, Isabel Tocino en Enagás tamén, José Correo de Abengoa, Manuel Marín, que fora presidente do Congreso dos Diputados de Iberdrola, igual que a Ciudad Ceres, Pedro Solves no de Enel, e un largo etcétera. Xa non nos quero ver máis, pero a lista continúa. Ben, se temos en conta que as eléctricas son empresas con grandes beneficios e que dependen da regulación pública, e que, por outro lado, estes consellos de administración son o retiro dourado destes políticos sistémicos, pois, a ver que nos imagina el legislando a favor do interés xeral. Un caso tamén foi a dirección inversa, pasou da empresa a política, foi o que era presidente de Endesa, Manuel Pizarro, que foi o fichaxe económico estrela do PP no 2008, en el que este realmente acabou ao final estelado. Tamén son exemplos estas políticas, o sector eléctrico, por exemplo, moi claro, de primar privilexios das eléctricas fronte a criterios medioambientais a desenvolvemento sustentable.
en consonancia con esta perfecta sintonía que existe entre eles, as decisións gubernamentais sempre antepuxeron os intereses das eléctricas fronte a calquer tipo de criterio medioambiental. Por exemplo, a supresión das primas a renovables, que foron justamente culpadas da totalidade do déficit tarifario, que obviamente está a supoñer un forte freazo a estas enerxías, pois as graves implicacións medioambientais que isto ten. Tamén para manter o status quo destas grandes eléctricas, o goberno está poñendo trabas ao autoconsumo, que é unha aposta polas enerxías limpas, como explicará Óscar. E, bueno, aquí outro exemplo desta interrelación que existe entre poderes políticos e económicos sistémicos, pois temos como o ministro Soria, que se inspirouse totalmente nunha ponencia de Iberdrola para tentar promover unha regulación que ten a única finalidade de poñer trabas e máis trabas ao desenvolvemento do consumo. E por último, e se cabe o máis importante, tamén simplifica moi ben o sector eléctrico o rol que Galiza xoga entre o Estado español. Un rol dependente, un rol subordinado, un rol alleo aos centros de decisión. Foi, ao fin e ao cabo, un deseño do Estado español, alleo ao país, alleo a Galiza, que nos impuxo un papel de suministrar electricidade para favorecer o desenvolvemento, a industrialización de outros territorios. Eso tivo como consecuencia que nos fomos especializando na conservación de electricidade, a través da hidráulica, do carbón, despois do eólico e dos ciclos combinados, tendo como resultado que somos excedentarios na produción de electricidade, exportamos, dependendo do ano, en torno entre un 25 e un 45% de enerxía. Temos que soportar os custos sociais e medioambientais que se derivan desta especialización, sexa o desplazamento de poboacións, o seu momento a subrogamento de vales, contaminación, etc., sin que non teñamos ningún beneficio desta cuestión. Dunha banda, se nos nega poder impulsar un modelo enerxético propio, mesmo cando se teñen levado a cabo as actuacións dentro do xa limitado marco autonómico, como foi a aposta polo desenvolvemento eólico galego, sen decisión estatal, allea aos intereses de Galiza, como foi a supresión do réxime das primas a renovables, que supuxou o toque de graza a este sector. Un sector que, en todo caso, se estaba tocado polo satanismo de Feijóo, no grado eólico, pero o toque de gracia foi esta medida estatal. E, de outra banda, e isto falaremos hoxe largo e entendido, hai unha imposición estatal, unha tarifa única, que en todo o Estado nos impide ter alguna ventaxa desta condición de excedentarios na tarifa eléctrica. Bueno, para afondar en estas cuestións, tanto na comprensión deste espolio como para avanzar e discutir de todas esas propostas pensadas por e para o país, por eso estamos hoxe aquí. E, bueno, falando de propostas, xa por último, tampouco quero esquecerme de que sobre máis ou menos todas estas cuestións que acabo de comentar, desde o BNG temos realizado charlas, campañas informativas e mesmo presentado diferentes alternativas das institucións. Tanto Rosana no Congreso, como a propia Carmen no Parlamento ou nos concellos con diferentes mocións. Bueno, e nada máis que dicir, eu quería tocar así un pouco estes temas así de xeito de introducción. Dixo xa con Fernando Branco, que é un auténtico especialista en estas cuestións sobre o sector eléctrico, que ten aportado moitas análises, moitas propostas, tanto para o BNG como para a CIP.